Mediante o convenio asinado entre as súas administracións, o Concello disporá de 518.000 euros a devolver en 8 anos con interese cero. Destinaránse á rehabilitación do edificio que acolle a unidade de atención a drogodependentes. Ademais da reparación da fachada e o illamento térmico do inmoble, acondicionaránse o segundo e terceiro andar para acoller aulas de formación e locais para asociacións. E o que se pretende precisamente é que as outras dúas plantas podan acondicionarse para ser centro de formación, é dicir, aulas homologadas que permitan ao Concello non ter que permanentemente buscar cada un dos locales que ten homologados para os cursos que basicamente financia a Xunta, e podelos facer nun único edificio. E por outra parte, a nosa idea tamén é facer en outra das plantas o que é un local para as asociacións. Hai moitas asociacións do noso Concello que veñan reclamando o que é eses espacios para poder reunirse. A concesión deste crédito enmárcase no Fondo de Cooperación dirixido a concellos de menos de 50.000 habitantes. A Xunta leva destinado xa máis de 3,5 millóns en toda Galicia, con investimentos destacados na comarca como a rehabilitación do Pazo de Goiáns en Boiro. Por outra banda, Etel Vázquez fixo un repaso das actuacións que está a desenvolver o seu departamento en Ribeira. A principal, o proxecto de circunvalación no que se investirán 9 millóns de euros en 2 fases. Saben que licitamos o pasado 12 de xullo a redacción do proxecto de trazado e estudo de impacto ambiental desta nova variante e, por lo tanto, estamos en proceso de contratación desta nova actuación. Supoñen 3 novos kilómetros de novo trazado que temos previsto desenvolvela por fases. A previsión é realizar esta nova vía alternativa á entrada actual que vai ata a Avenida da Constitución e que finaliza no Praia de Touro. 3 kilómetros, 9 millóns de euros e 2 fases. A primeira fase bordeando o núcleo urbano, dende a autovía ata a Avenida da Constitución, e a segunda fase pois será dende a Avenida da Constitución ata a Praia de Touro. A intención da Consellería é culminar o proxecto do trazado e o estudo de impacto ambiental ao longo do próximo ano.